Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información, unha xornada máis na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe venres día 5 do mes de xuño, imos a falarlles de que este domingo, ás 12:30, hai un espectáculo musical familiar o que poden ir. Tamén siguen en tempo de comunicar as fogueiras do San Xoán, son bastantes as comunicadas. Lembramos que tamén está aberto o plazo para as axudas á escolarización, para os campamentos de verán ou para o programa Bos Días Cole. En canto a festas, falaremos das festas do San Antonio en Cerceda e falaremos tamén da listaxe provisional dos alumnos admitidos na escola infantil Os Pillamans para a próxima temporada, para o próximo curso. Tamén a Comisión de Festas en Queixas anunciou o seu cartel. Falaremos do programa Verán Saudable que comeza a semana que ven e que este domingo tamén moitos veciños do concello van a ir a unha excursión con xantar, baile a discoteca La Luna. O mes que ven se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola na Silva. A semana que ven abre o parque acuático e falaremos das dos cursiños de natación que están en praza agora para facer a matrícula, a reserva. En canto ao programa de Benestar en Balnearios, tamén está aberto e poden solicitalo, o que fai a Xunta de Galicia, e pecharemos co tempo, donde para mañán xa teremos tempo máis anticiclónico, especialmente a partir do mediodía, donde haberá máis sol que nubes. Este próximo domingo, pasado mañán, día 7, ás 12:30, en este caso ás 12:30 da mañán, do mediodía, o Concello de Cerceda organiza un espectáculo musical para toda a familia gratuito, e lembren, no Auditorio Municipal. Chámase Mais Ritmo, da compañía Trío de Tres. Mais Ritmo é un espectáculo versátil e familiar creado pola compañía galega Trío de Tres, formada por Félix Rodríguez, Olivier Cano e Óscar Prieto. Esta proposta combina música, ritmo, gags cómicos e rutinas para todos os públicos. Por lo tanto, xa saben, se queren disfrutar e pasalo ben, ca música e co humor, este domingo no Auditorio Municipal de Cerceda ás 12:30 con entrada gratuita, espectáculo musical familiar. Continúan aberto o plazo para comunicar as fogueiras do San Xoán, xa se achega, xa queda pouco para a noite máxica do San Xoán, do 23 ao 24 de este mes de xuño, que ademais 24 é festivo en Galicia e o 23 festivo local. As fogueiras do San Xoán teñen que comunicalas previamente. Para elo poden facelo de dúas maneiras, incluso de tres maneiras. Poden comunicalo por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es. Nese correo mandar evidentemente o lugar onde se vai a facer e unha persoa responsable. Poden facelo por teléfono chamando o 881 04 67 76, que é o teléfono de Medio Ambiente do Concello de Cerceda, unha chamada que teñen que facer polas mañáns, ou poden tamén polas mañáns presentarse presencialmente na terceira planta nas oficinas de Medio Ambiente. O plazo remata o día 19 de xuño. No Concello únicamente se recollen as solicitudes para a noite do San Xoán. Fora desa data, se queren facer fogueiras ou cachelas fora da data da noite do San Xoán, xa deben pedir permisos de queima chamando o 012. Están convocadas as axudas para a escolarización, esas axudas que tradicionalmente dá o Concello de Cerceda para material escolar, libros de texto, incluso vestuario básico. Esta convocatoria destas axudas para o vindeiro curso escolar 2026-2027 foron publicadas xa nas bases polas que se rexeirá esta convocatoria destas axudas. O plazo das axudas vai a estar aberto ata o 22 deste mes de xuño, ata o 22 de xuño se poden solicitar e se subvencionan para estudiantes que residan no Concello de Cerceda matriculados en centros docentes rexistrados na Consellería de Competente da Xunta de Galicia, cursando educación infantil no segundo ciclo, primaria, secundaria, bacharelato ou ciclo formativo de grado básico ou grao medio. Subvenciónanse gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar, de vestuario básico.
Para máis información poden contactar co Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68 polas mañáns, ou se queren tamén poden achegarse á Casa do Concello, están na terceira planta. En canto aos campamentos de verán, tamén está o prazo aberto para anotarse nestes campamentos de verán que, dende logo, dende o Concello se organizan ano a ano e con éxito, porque concilia a vida familiar e laboral, e tamén nenos e nenas teñen polas mañáns actividades diferentes que facer. En este caso, estes campamentos de verán se organizan dous, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos escolarizados ata os 14 anos. O plazo estará aberto ata o 16 deste mes de xuño e se ofertan 5 quendas que van dende o 26 de xuño ata o 2 de setembro. O horario é de 9 da mañán a 2 da tarde de luns a venres, e tamén existe a posibilidade de horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde se hai suficiente xente anotada. Os festivos tampouco haberá de luns a venres de 9 a 2 da tarde, agas, domingos e festivos. O precio por quenda é de 50 euros, o segundo irmán pagaría 30. Realizaránse actividades como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, obradoiros de cociña, entre outros. Tamén en este campamento terán merenda a media mañán. En Cerceda se celebra no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, e na Silva e no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O prazo para inscribirse está aberto, como decíamos, ata o 16 de xuño no rexistro do Concello ou pola sede electrónica. Hoxe tamén é o último día para anotarse o programa Bos Días Cole, un programa tamén de conciliación da vida familiar e laboral para que nenos e nenas podan ir ao colexio antes do horario lectivo. En concreto, dende as 7:30 da mañán ata que comenzan as clases, tanto no Colexio de Cerceda como no Colexio da Silva, que teñen servicio de monitores e de almorzo, así tamén, se así o precisan. E de cara xa ao próximo curso escolar, o prazo remata hoxe venres 5 de xuño. Poden facer a reserva pola sede electrónica en www.cerceda.org. E se teñen calquera dúbida, tamén poden chamar ao 981 68 60 68. E as festas do San Antonio en Cerceda xa se presentaron por parte da Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda. En canto ao cartel, será 2 días, será sábado 13 e domingo 14. O sábado 13 ás 10 da mañán hai dianas e alboradas. A 1 da tarde hai misa na honra ao San Antonio e ás 2:30 é a sesión vermú. Logo, a partir das 6 da tarde, terá lugar a primeira edición do Gran Prix de Cerceda. Hai equipos de 6 a 10 xogadores de todas as edades con xogos variados adaptados ao grupo. Tamén haberá premios para os mellores equipos e o límite para anotarse é ata o 10 de xuño. Xa hai xente anotada, evidentemente buscan a máxima diversión e todo indica que así será este Gran Prix. Logo a noite, a partir das 11, haberá gran verbena coa orquesta Fania Blanco Show e disco Móvil Impacto co DJ Bermúdez. O día seguinte, o domingo 14, a partir das 10 hai dianas e alboradas, ás 2:30, a partir desa hora, unha macro sesión vermú co dúo Deluxe e o DJ Javi Eiroa. Mais temas, recordamos tamén que se publicou esta semana a listaxe provisional dos alumnos admitidos na Escola Infantil Municipal Os Pillavans para o próximo curso 2026-2027. Decirlle que na edade de 0 a 1 anos hai 3 admitidos e quedaron prazas libres tanto pola mañán como pola tarde. Na edade de 1 a 2 anos hai 28 admitidos e non quedaron plazas libres pola mañán e quedaron 13 libres pola tarde. E de 2 a 3 anos, 20 admitidos, non hai prazas xa pola mañán e quedaron 18 libres pola tarde. Agora teñen un prazo de 10 días dende a súa publicación, é dicir, apenas xa lles quedará 6 días para presentar alegacións ou reclamacións. Informarlle as persoas interesadas que deberán confirmar a matrícula, formalizar o correspondente contrato entre o 15 e o 30 de xuño despois de resoltas
as posibles reclamacións. A documentación deberá presentarse no Rexistro Xeral do Concello, na planta baixa, en horario de 9 a 2, ou poden facelo tamén pola sede electrónica. E tamén hai festas en Queixas, pero máis adiante. O 20 de xuño, a Comisión de Festas de Queixas publicou xa o seu cartel do 20 de xuño. Logo terán en setembro, lembren, as súas festas grandes. Para este 20 de xuño, a Comisión de Festas de Queixas preparou, en este caso, un cartel que comeza a 1 da tarde con misa na honra a Virxen do Carmen, ás 2 da tarde sesión vermú co dúo deluxe e ás 10 da noite brevena co dúo deluxe e a orquesta Alianza. Unha comisión de festa de Queixas que este domingo día 7 e o domingo que ven, día 14 de xuño, van a estar no Bochinche, no campo da festa, de 12 a 2 para todos aqueles que queiran tomar algo e ademais colaborar coas festas, co seu donativo, ca súa aportación. Xa tamén están pasando polas casas. A semana que ven comeza a actividade de verán saudable. O Concello de Cerceda pon en marcha un ano máis o programa Actividade Verán Saudable, que é lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico ou do Paseo Fluvial en toda esa zona. Van a ser xa confirmado en 2 turnos, un de mañán, son martes e xoves, un de mañán de 11 a 12 e outro de tarde de 8 a 9 a elexir. O prezo é de 13 euros o mes para os adultos e de 9 euros para os maiores de 65 anos. Farán andainas, xogos tradicionais, zumba, aquallín ou xinasia de mantemento, entre outras cousas. Van a comenzar xa os xoves da semana que ven, día 11 de xuño, e rematará o 3 de setembro. Si ben o prazo de inscripción xa rematou, se alguén a última hora quixera sumarse, pode poñerse en contacto co Concello, cas oficinas de Servicios Sociais na terceira planta, e se teñen calquera dúbida poden chamar ao 981 68 60 68. Recordamosles tamén a todos aqueles anotados a excursión con xantar e tarde de baile na discoteca La Luna en Pontevedra, que este domingo 7 de xuño sairán do Concello de Cerceda e a 1 da tarde. O xantar será no restaurante Los Robles en Santiago e logo irán cara a Pontevedra hacia a discoteca La Luna para voltar sobre as 12 da noite e regresar ao Concello. En calquera caso, se teñen calquera dúbida, están a tempo de chamar ao 981 68 60 68. E a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar en Cerceda, vai a estar na Silva o mes que ven. A Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola da empresa Supervisión e Control vai a estar no campo da Feira das Nenas da Silva a finais do mes que ven, entre o 27 e o 31 de xullo no campo da Feira das Nenas da Silva. Recordamos tamén que a semana que ven abre, ou mellor dito, reabre o Parque Acuático de Cerceda, que tamén lembramos e vamos a falar da piscina da Silva. O Goberno vai aplicar unha taxa de 2,5 euros por día de uso na piscina municipal da Silva, que ata a data era completamente gratuita. Van a quedar exentos do pago desta taxa municipal os veciños censados no Concello de Cerceda, os que se lles entregará un carné de acceso específico. O resto da xente que non este empadroada no Concello terá que pagar 2,5 euros ao día. Está previsto que abra o 16 de xuño, mentras que o Parque Acuático vai abrir o día 11, e un parque acuático que este ano como novedade terá unha suba nas tarifas, suba de 2 euros, que actualizan os precios despois de 4 anos sin facelo. Esa suba é xeral en todas as en este caso entradas, tanto bonos como entradas individuais, agas na de 0 a 4 anos, que manterá o mismo precio. Todos aqueles que teñan xa feita a renovación ou novas plazas nos cursiños de natación teñen agora durante todo este mes de xuño de prazo para formalizar a praza
no rexistro. Hai que facelo na planta baixa do Concello de xeito presencial. Teñen todo o mes de xuño para formalizar a praza nos cursiños de natación para a próxima temporada. O programa de Benestar en Balnearios tamén abriu esta semana o seu prazo para anotarse. Sabemos que hai xente, veciños, que o aproveitan. A Xunta volveu a poñer en marcha o programa de Benestar en Balnearios, unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores de Galicia a un precio subvencionado. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa, é dicir, aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia. E en este caso, as quendas irían dende o 15 de xullo a elexir ata o 31 de decembro. Vai dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55, tamén un ou dous acompañantes. O prazo de inscripción abriu xa e vai estar aberto ata o 27 deste mes de xuño, ata o 27 de xuño. Si queren ter máis información, volvemos a remitirlles ao teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68, donde, ademais de darlle información, tamén lle axudarán a tramitala e pedir este programa de Benestar en Balnearios. Rematamos co tempo. Durante a xornada de mañán sábado recuperanse progresivamente a influencia das altas presións. Deste xeito teremos os ceus con máis nubes pola mañán, sin descartar algunha chuvia feble ocasional. Xa pola tarde se abrirán grandes claros en toda Galicia con nubes de tipo medio alto que non impedirán o paso do sol. As temperaturas van a experimentar un ascenso máis acusado nas mínimas. Os ventos soparán do oeste, noroeste frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.